Pois non lles mentíamos, porque Berti fixeche as contas de que efectivamente a poboación de porcos en Galicia non casas en grandes granxas, multiplícase, non? En 78 concellos hai máis porcos que veciños. 78 municipios galegos contan con máis cochos que veciños, escoitaron ben, vexan este mapa. 7 están na provincia de Pontevedra, 14 na da Coruña e o resto, que suman 57, están nas provincias de Lugo e de Ourense. Segundo os últimos datos disponibles, en Galicia hai case 1.260.000 porcos, o que é case a metade da poboación galega. A capital porcina galega é a comarca do Deza, vale? Os seus 6 concellos concentran máis do 25% dos porcos. E hai un top 5 de concellos que superan os 50.000 porcos. Un está na provincia de Lugo, que é o de Sarria, e os outros 4 están na provincia de Pontevedra, nesa comarca do Deza da que falamos. Son Silleda, Lalín, Dozón e a cabeza, Rodeiro. O líder indiscutible en gando porcino. Ten 2.200 habitantes e as contas saen a 47 porcos por veciño. Despois, no outro extremo, pois atopamos case un cento de concellos que non teñen porcos rexistrados pois en explotacións porcinas, a maioría na provincia de Pontevedra, tamén no litoral da provincia da Coruña. Somos o país do millón de vacas, que diría Manolo Rivas, pero en porcos tampouco quedamos atrás, por iso queremos visitar o epicentro porcino mundial. A ver, Fátima, que ten Rodeiro para que haxa tanto porco? Porco animal, non sexan mal pensados. Dicimos, compañeiros, efectivamente, porcos animais, non porcos persoas, porque estamos aquí con Ánxel en Rodeiro. Aquí sodes máis porcos, son máis porcos animais que poidan haber de persoas, non? Evidentemente. Algún pode haber, pero supoño que moi pouco. Xente moi limpa aquí, Exactamente. Que che vai dicir, por que ten Rodeiro que hai tanto porco agora mesmo? Pois, polo que teño entendido, parece ser que nos últimos tempos se fixeron moita granxa de porco, porque antes a legislación non debía permitilo. Entonces, pois agora houve unha explosión de facer granxas e parece ser que se chegou a un volumen importante. Importantísimo. Importantísimo. Aí coas vacas, que tamén son importantes aquí na comarca do Deza. Sí, porque este é un concello gandeiro de toda a vida. Aquí non hai... Home, hai un pouquiño de industria, en fin, está a Cogal e agora está algún que outra industria, pero isto fundamentalmente sempre foi gandeiro. Por que se che deu a ti, Ánxel, por ter porcos? Porque ademais aquí casi no casco urbán de Rodeiro. Sí, a 100 metros, 150 metros do sitio. Bueno, porque aquí a finca era a que tiña, unha finca que teño aquí, e bueno, o tema de tilos así en libertad foi idea de meu primo, de Javier, que fará uns 15 anos así máis ou menos, pois, despois de moito tempo sin ter porcos na casa, porque el traballaba, eu era administrativo, perdón, pois tiña unha finca cerrada aquí cerca, e dixo de ter porcos, a min directamente díxome que entraba, non me pediu nin permiso. Pois, e tedelos para consumo ou son mascotas, Ánxel? Non, mascotas nada, eu mascotas non teño porque colleselle cariño despois é un coñazo. Estos, bueno, dan boa carne porque estamos vendo que comen ben millo, máis cousas. Sí, isto come un poquinho de pienso ahora ao principio, pero fundamentalmente remolacha, berza, a erva, pacen por aí adiante, e fariña na máis, non. É todo natural, va. Están como queren, Ánxel. Pois nada, gracias por atendernos, quedamos aquí con esta imaxe, imos dicir fermosa, ou? Sí, aquí non, aquí os tamén son eles. Viven, teñen mal final, pero teñen boa vida. Gracias, Ánxel. Non acaban ben, efectivamente. Hai